Mentres a lonxa de Ribeira está a comercializar algo de ameixa neste primeiro mes do 2025, en febreiro abrirá a campaña do ourizo e nos vindeiros meses arrancará a navalla. A actividade marisqueira está a diminuir co paso do tempo, algo que se reflectiu nos datos do pasado 2024, un ano que non foi moi positivo para a lonxa de Ribeira. Un ano difícil e esperemos que millore isto porque senón foi un ano difícil. A cantidade de produto do mar poxada descendeu, non se extraeu tanto como noutros anos e acudiron menos profesionais de outras confrarías a vender as súas capturas á lonxa ribeirense. É verdad que este ano veuse que menos xente veu de outras puertos, de outras cofradías a vender aquí, porque tampouco non teñen material nas outras. Entón xa o pouco que pescan xa o venden directamente alá. E sí que se nota. O 2025 comezou con algo de actividade na rula ribeirense. Ahora mesmo queda unha pouquiña ameixa babosa que están traballando dentro das concesións da cofradía. Na valla non hai hasta abril. En breves comezará a campaña do erizo. Tamén se está a ver algo de ameixa rubia e de carneiro na lonxa local, cos prezos que volveron á normalidade hai semanas. Ahora xa baixou, xa volvemos á normalidade, acabouse o Nadal e xa volvemos á normalidade. Temos unha ameixa rubia que un pouquiño por debaixo dos 20 euros, non chega a 20 euros, das a 9, e temos unha ameixa babosa entre 24 e 25 euros. Non hai grandes cantidades, pero agárdase que a campaña este aberta un pouco máis. Aguantaremos hasta a primeira semana, segunda semana de febreiro que comeza o ourizo, xa quedará menos a ameixa, evidentemente, a ir para o ourizo, nada, a ver o que sale este ano de aquí. No que vai 2025, a lonxa de Ribeira comercializou 1.820 kilos de ameixa que sellaron 35.242 euros, segundo os datos recollidos na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar.